para principiar non a guerra, a ningunha guerra, como imos estar insistindo, aunque non sirva para moito durante toda esta grabación. Moitas grazas a todas as persoas que nos acompañades esta tardiña no Café Cultural Lauriense, e grazas tamén a esta honrada casa por acollernos. O que imos facer neste Enredar, Enredeime, Funme Enredando é falar dos contidos en redes sociais feitos en galego, e concretamente dende Ourense. A idea xurdiu fai unhas semanas na gala de entrega dos premios de Outubeiras, que precisamente distingue estes contidos. Foi Mónica Valencia, de Queremos Galego, que está aquí con nós, quen propuxo a Radio Liberdade celebrar un faladoiro e gravalo como podcast sobre o tema no contexto da presentación o próximo 14 de marzo en Santiago de Compostela do protocolo de actuación ante a emerxencia lingüística do proceso social Lingua Vital. Mónica, hola. Hola, boa tarde. Bueno, empezamos para situarnos explicando que é o movemento Queremos Galego e esa campaña de Lingua Vital que estamos culminando, por así decir. Ben, Queremos Galego naceu alá polo ano 2009, cando por primeira vez na historia vemos a representantes políticos detrás dunha pancarta contra a lingua propia. Iso era algo inédito, non? E foi aquel decreto tamén famoso do plurilingüismo o que fixo mover a sociedade civil contra esta barbarie lingüística, non? E entón, iso foi alá no 2009. E houbo que reactivar outra vez esta asociación no 2024, cando primeiro, alá por setembro, facíanse 20 anos do Plan Xeral de Normalización Lingüística, aquel famoso plan que no 2004 aprobaran todas as forzas políticas, en goberno Fraga, onde máis de 400 medidas, aprobaranse máis de 400 medidas para darlle un pulo a lingua galega, e quedaran nun caixón porque non foran nin acompañadas de planificación, non foran acompañadas de orzamento, avaliación, é dicir, non se fixera nada con iso. Entón, cando se fixeron 20 anos, alá polo 24, por setembro do 24, iso xa levantou en distintas asociacións a alarma que pasa aquí, non? 20 anos os obxectivos que tiña aquel plan seguen a ser os mesmos obxectivos. E aparte, neses días tiñamos o resultado da enquisa do Instituto Galego de Estatística, non? Que dicía que por primeira vez na historia que se recollen os datos da fala da lingua galega, o galego non era a lingua máis falada en Galicia, non? E entón, iso fixo declarar un momento de emerxencia lingüística que non todo o mundo recoñeceu así, non? Precisamente a Xunta non o recoñeceu. O primeiro que fixo foi encargar outra enquisa porque esa non lle valeu. É dicir, encargou outra enquisa porque non se fiaba do Instituto Galego de Estatística, que hoxe tamén lle quitaron competencias, precisamente. A parte iso primeiro, despois botoulle a culpa á poboación emigrante, dixo que era a poboación, si o resultado era malo, era pola poboación emigrante, pero de emerxencia ningunha. A Real Academia, o Consello da Cultura, as asociacións en defensa da lingua, Queremos Galego, saíron todos a alarmar a sociedade dicindo que sí que realmente estábamos nunha emerxencia lingüística, e foi alá en novembro dese ano cando se fixo na Praza da Quintana un grande plenario onde se exixiu a Xunta a mudanza do rumbo do galego, e aí activouse todo este aí nace o proceso Lingua Vital, non? O proceso Lingua Vital, exactamente, xa con ese lema Lingua Vital xa, sería en febreiro do seguinte ano. E entón, a partir de aí, xa se activou, a partir do 17 de maio dese ano do 25, activouse un protocolo. O resultado dese proceso é ese protocolo no que participaron moitísimas entidades de diverso tipo. Fálanos de como se elaborou ese protocolo e do resultado do que
do que se vai presentar o día 14, na Praza da Quintana. O que se vai presentar, temos que estar o día 14 ali na Praza da Quintana. É verdade que houve aí grupos de traballo por sectores, un pouco guiándose polas áreas de traballo do anterior plan xeral, que xa fora un traballo moi minucioso e elaborado por moitas persoas, por sectores, servizos públicos, economía, educación, cultura, é dicir, e houve grupos de traballo que o que fixeron foi analizar as medidas que estaban, os obxectivos que se propuseran naquel 2004 e ver se o que se acadou ou o que non, o que facía falta seguir traballando, e fixéronse máis propostas para reverter a situación, conseguir eses obxectivos. E entón, o día 14 en Compostela, ese sábado, será cando se faga un plenario xeral e daránse a coñecer as medidas que foron traballadas. Un manual de instruccións do que hai que facer para atallar esa emerxencia lingüística. E ademais non só demandar aos poderes públicos para que se poñan as pilas e actúen, desde os concellos, deputacións, a Xunta e mesmo o Estado, senón tamén a propia sociedade, os grupos organizados e as persoas individuais, porque tamén temos unha responsabilidade. Non toda como nos queren facer ver, pero sí tamén comezar dunha maneira consciente a actuar, non? Pois fagamos cousas normais para normalizar o galego, como é crear contidos en redes sociais en galego, e para eso, grazas, Mónica, estamos hoxe aquí. Ben, para falar do galego nas redes sociais, contamos con 3 creadores de contido ourensáns, que son Marta Fernández, de Aradeira de Súa. Boas tardes. Diego Freire, de Noticias Dispersas. Hola, boa tarde. Moi boa tarde. E Iván Iglesias, de Ouque. Hola, boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, eu tratarei de facilitar este obradoiro. Eu son Alfonso Cid, de Radio Liberdade. E moitas grazas de novo, porque temos bastante público, non contábamos con tanta xente. Ademais, co día que vai. Vale, imos co tema. Podemos abrir cunha pregunta retórica para os 3. Por que creades os vosos contidos en galego? Dunha maneira natural ou seguindo unha tendenza exitosa? Exitosa. Non, as poucas veces que falamos desto, que nos teñen entrevistado sobre o que falábamos que no inicio, cando comezou, nunca houve un debate de en que lingua tiñamos que crear os contidos. A maioría da xente que nos xuntamos éramos galegofalantes e considerábamos que, pues o contido que íbamos a crear tería toda a naturalidade do mundo se o facíamos en galego. E ainda máis, vendo con un pouco de perspectiva, o contido de información política con certo humor que se fai noutros lugares do Estado e aquí carecemos del, tería un punto diferencial se se fai en galego, porque non existe, pero por pura naturalidade. Originalmente nunca houve un debate de se falábamos galego ou en castelán, como tampouco lle dixemos nunca a ninguén que viñera ao noso estudio a unha entrevista ou que interviran ou que de alguma maneira en que lingua tiña que falar. Moita xente castelán falante, pois falaba castelán, pero moitos deles tamén, como vían que era un medio que se expresaba en galego, pois cambiaba ao galego, cando non era a súa lingua habitual, e iso, conseguímolo coa naturalidade de facelo sin maior debate. Armónicamente. Marta, un proceso semellante? Non. Eu, cando empecé en redes, tiña 17 anos e os referentes que tiña eran Paramount Pictures e Eira de Nueves Baixo Ti, o sea que non tiña máis, e empecé polo proxecto de youtubeiras. Creei contido, esa foi a miña excusa, non? Está ben. Sí, participar no proxecto de youtubeiras, e despois xa foi por concienciación ca lingua. Empecé aí a facer contido en galego, cando eu aínda ni sequera sabía falar galego de forma fluida, porque o meu entorno era castelán falante, e despois eso, empecé neste mundo e por concienciación.
E o caso de Diego, por Eu envexa tamén... Eu vou ser breve, porque estou bastante de acordo con Iván, e o proceso que ni me plantexei en ningún momento facelo noutro idioma. Noticias dispersas tiña que ser en galego. E punch. Simplemente. Envexa a Polonia e a Valla Semanita. Unha grande envexa, sí. 20 Vale. anos de Polonia. 20 anos de Polonia e nos como somos unhos nenos. E dende a vosa perspectiva, como vedes o estado de saúde do galego nas redes sociais? Canto a frecuencia de uso, a calidade idiomática, a éxito... Eu creo que existe unha bueno, como galego en xeral ou a cultura en xeral, unha mala saúde de ferro. Hai unha potencia de creadores e creadoras de contido que utilizan o galego para expresarse. Quizás boto de menos un pouquiño máis de variedade, porque todo ou case todo vai polo adicado a un mesmo público, a unha mesma idade de público, tal vez, pero estánse facendo cousas moi interesantes, e máis que se farán, agardo. Tamén un dos momentos máis diversos, eu creo, de creación de contido en galego, pero tamén é verdad que podes parar alguén pola rúa que estea nun contexto social diferente ao noso, que probablemente non chegue ningún dos perfiles que nos consumimos en galego a esa persoa. Alguén probablemente mozo, que consume contido en YouTube, en redes en castelán, que nin Prado Rúa, que é unha dos perfis que ten un alcance máis grande dentro do mundo da creación de contido en galego, pode chegar a esa persoa. Claro, si falamos de creadores e creadoras e a diversidade do contido, creo que estamos no mellor momento, pero como en todos os aspectos queda camiño Logo por falamos recorrer. dos targets. Dos targets, vale. Ok. Marta, ti como ves? De feito, hai moitos creadores castelanfalantes que están empezando a facer contido en galego, e o tema musical agora mesmo é unha pasada. Eso sí. E que sí, que falta moito por chegar, pero creo que eso nunca foi tan diverso como agora. O sea, creo que en casi todos os ámbitos, casi todos, hai un creador de contido. Facer contidos en galego dá para, non digo para vivir, nin para comer, pero para almorzar vai dando. Non. Para un café. Un café ao día. Con croissant. Digo, non, é unha pregunta seria. Non, seguinte pregunta. A ver, que non hai moito máis que debatir. Non, O sea, nin de lonxe. Bueno, Prado Rúa dixo que estaba vivindo deso, Sí. o sea que Volvo- é posible. Volvo a mencionar a ela porque eu creo que é pioneira a nivel dunha persoa que nada ten que ver, como é obvio, cos medios públicos galegos, que realmente hoxe está vivindo deso. Tamén o impacto que conseguiu é moi grande. Ela supera os 50.000 seguidores, eu creo que a hora de largo, e o seu impacto, un vídeo dela en poucas horas pode chegar aos 1.000 likes facilísimamente, cousa que a moitos dos nosos perfiles pues, é menos monetizando, habitual. é dicir, buscando patrocinadores, Efectivamente. actuando como influencer. Efectivamente, máis que monetizar o propio contido, que as redes hoxe poñen o difícil, YouTube podría monetizar, pero en YouTube é certo que creo que daqui a un tempo en YouTube hai como menos, e hai máis en redes como Instagram e TikTok. Pero ela, sacou os seus patrocinios de marcas interesadas en que a súa audiencia chegue a ela. Si falamos de target, pues creo que hai un target moi determinado. Ese pode ser o problema. E o algoritmo que tal trata o galego, os contidos en galego en redes? É un maltrato. Vos que coñecedes o algoritmo, porque eu particularmente coñecer moito non coñecemos, a verdade. A mí sigue me costando entender como funciona isto, porque un mesmo vídeo coa versión axeitada para cada rede, pois pode ter 15.000 reproduccións en Facebook, 1.500 en Instagram, 57 en Xe. Por qué? Sabe Dios. Non sei. Non sei, é unha cousa de... Eu estou cada vez coñecendo máis Instagram como segundo boomer desta mesa. Estou empezando a pillarlle un poquinho punto, pero é difícil e non entendo moi ben por qué. En Facebook, por exemplo, porque aparte agora mesmo publico en Instagram, publica automáticamente en Facebook. E o mesmo vídeo en Instagram e en Facebook
Estou a piques de monetizar en Facebook. Ole. Non vos digo máis. Hai un minuto de silencio por Facebook. Ou un aplauso a Facebook que tamén existe. E tamén ten moita visibilidade. Sí. O mellor non a según que idades, pero é unha maneira de conectar con moita xente. Moita xente tendo tamén unha media de idade alta como temos en Ourense, tamén hai moita xente que se relaciona e que o que utiliza principalmente é Facebook. O problema é que cada rede ten a súa linguaxe E o seu tramo de idade, e o seu tramo target. tamén, pero especialmente hai que saber crear contido para esa rede. Entón, un creador ou creadora que faga as cousas solo, como neste caso somos, nós somos algo máis en Ouque por sorte, pero bueno, que non temos grandísimos unha grandísima plantilla, e se non a tes, eres incapaz de adaptar o teu contido como debera ser axeitado en cada plataforma e explotalo ao máximo posible. En Facebook hai unha linguaxe que tende máis ao texto, a outro tipo de vídeos, en Instagram... Pero xa non, perdón que te corte, que logo tamén esta cousa, porque logo de repente cambian as maneiras de funcionar, quero decir, agora Claro, en Facebook... que o algoritmo é algo secreto, que Claro, non sabemos non como se sabe. funciona e que cambia según Agora en lle convén Facebook á penalizan empresa. os vídeos en horizontal. Pero Non creo que lle para mola. chegar á audiencia, o sea, si non estás metido neste mundo, si es unha persoa que non suele consumir contido en galego, eu creo que non chegamos a esa xente. O sea, eu, por exemplo, agora mesmo, todo o meu perfil de Instagram é contido en galego, de xente, porque eu consumo contido en galego. Pero creo que a xente que non consume contido en galego é máis difícil chegar a ela. Non sei como funciona o algoritmo, pero... Non, xa, nadie o sabe, ese é o problema. Pero que dicíamos antes, igual a Prado Rúa nin a coñecen en todas partes. No, eu que vexo que nós, por exemplo, a min me sorprendido chegar a rapaces castelanfalantes de 17 anos e que me veñan a decir, que tampouco me enorgullece que me recoñezan así, tú eres el de la comisaría, el que estaba en la comisaría cuando le agredieron a Jacome, ¿no? E el de o que? Dice, sí, son eu, efectivamente son eu, non podo dicir que non, porque ali estaba eu. Pero... Que bonita noite. Que bonita noite, Diego. Vaya rutiña. Pero a min a veces sorpréndeme que o que pois sí que foramos capaces de chegar a xente que non consume contido en galego. Pero hai moitas persoas que son completamente alleas a este universo de contidos en galego. Eses éxitos, por exemplo, como un éxito de visualizacións como ese, non fidelizan necesariamente un público, claro. Non necesariamente. E hai contidos que chegan a moita xente que non che dan seguidores e outro, por exemplo, outro día fixemos un vídeo sobre o río e iba moi alto. Ese vídeo explotou, fixémoslo unha mañá que íbamos de camiño á oficina e dixen, hostia, como vai o río? Vou no gravar. Graveino, despois monteino así bonito, non sei que, subino e petou, ¿no? Debe ter 4.000 likes, non sei que, ¿no? Dese vídeo podemos ganar facilmente 700 seguidores. Que hai poucos vídeos que fixéramos que repercutiran eses seguidores. Eso pode ver en Instagram porque poñense que un seguidor che seguiu por ese reel en particular. E hai outros que levan días de traballo que os subes e teñen 50 likes ou 40 likes e que chegan a moitísima menos xente e non repercute. O problema desto, eses vídeos que che fan chegar a 700 seguidores dun día para outro, eses 700 seguidores realmente están entendendo que o teu contido é como é, que realmente queren velo, que che siguen por... Eso é complicado. Pero igualmente o que dicíamos antes, igual en Instagram non che funciona e despois ves a Facebook, sí. Sí, total. En Facebook non funcionou nada. E en TikTok sí. En TikTok menos que en Instagram, pero funcionou tamén. Para min son insondables as redes. Levo anos traballando con elas e cada ano teñen unha prioridade nova. Este curso, a empezar setembro, parecía que Instagram iba a priorizar os carruseles, xa falando técnicamente de formatos de redes, non? Os carruseles son esas fotos que pasas, non? Como meter vídeos e infografía e non sei canto. E non nos funcionou tan alá, hai algún que sí, pero non siguen funcionando mellor os reels. Entón, de que me fío eu? De que me fío? É moi complicado encontrarlle o punto a redes sociais. Pero o que si nos ten funcionado é estar en momentos que a xente quere ver, ou Entroido, ou Lumes, e
e se estás ali e o trasladas rápido e a máis con certa calidade, eu creo que sí que se valora. Pero claro, eso sirvenos a nós como medio e Marta fai outro contido de divulgación que non é exactamente algo de actualidade, o sea, O que parece difícil de estimar é se o uso do galego inclúe, exclúe, trae público ou non. para min non exclúe, non é a miña experiencia, non encontrei ninguén que me dixera por estar en galego isto non o vin, e por decir, bueno, igual podían telo visto alguén en León, que por estar, bueno, en León non sei, pero en Andalucía, que por estar en galego non o viu. Pois non sei, tampouco é o sitio onde quero chegar. Pero tamén depende dos temas que Sí, normalmente os vosos son cercanos. Antes falábamos... Bueno, no caso de noticias dispersas e de, Sí, e de o que. correcto, Marta é outro tema, non? Pero creo que falábamos de que ninguén nos recriminou que faláramos en galego nos nosos contidos. Tamén non sei se todos, pero creo que a maioría poñemos subtítulos. O sea, subtítulos, perdón. O sea, en galego, pero subtitulado o que Subtitulado en dicimos. automático, Entón é máis fácil. Entendelo. Sí. Sí, pero é unha cuestión de accesibilidade moitas veces ou de hai moita xente que consume no día a día que porque non está escoitando o vídeo directamente. Igual está pola rúa ou está nun autobús ou tal e pode seguir o vídeo moitas veces polos subtítulos. Por eso se poñen ou polo menos é a diagnose que eu fago máis unha cuestión de accesibilidade de que alguén de fora entenda o contido. Pero bueno, que tamén facilita. Que pode quero dicir. axudar, sí. O tema da atención é unha cousa importante. Eu, quizáis, está empezando a ir ben en Instagram agora, porque cando fago un vídeo máis ou menos largo, estou pensando no reel. En YouTube está o programa completo, que de repente pues, pode ter 400 visualizacións, logo 2000, por qué? Non se sabe. Pero logo, xa pensando no reel e coa técnica, non direi manipuladora, pero sí. hai que pelexar polos 3 primeiros segundos dun vídeo. Aí é cando a xente decide se pasa ou non pasa. Vos diredes, que escándalo, pero pensade o que facedes vos cando mirades redes. Algo ten que pasar no principio para que te quedes, e se non quedas, pois ala foi. Ni like, nin compartir, nin nada. Vou vos pedir unha opinión sobre as estrategias na defensa do uso do galego nas redes por parte de movementos que defenden o uso do galego en xeral, como por exemplo Queremos Galego. Que opinades desta estrategia se que apreciades que hai unha estrategia en redes nesta materia? A ver, eu creo que as redes é a forma de chegar agora mesmo ao maior número de xente e despois, xa dependendo da población a que queiras chegar, creo que hai creadores de contidos para cada franxa tamén. Pero cal era a pregunta? Perdón. Non Que opinades da estrategia, por exemplo, de Queremos Galego Sí. en redes na defensa da normalización ou da recuperación da normalización ou da superación desa emerxencia? Que enfoquen a superación de emerxencia contando con que a redes é unha ferramenta fundamental. Sí, claro. Para min Do que se está facendo ou do que se debería de facer? Eu creo que Pide unha opinión. non podemos pasar sin elas. O sea, en redes sociais, de feito, hai moitos medios de comunicación que ata hai 2-3 anos que non é nada. Defendían aférrimamente que se non tes unha web ou, bueno, xa non digamos papel xa hai quen o defende. Pero que se non tiñas unha web que non funcionaba de ninguna maneira. E hoxe en redes sociais chegas a milleiros de persoas con contidos moi diversos e a xente onde está, porque o que dicía Diego de pensado que facedes vos, eu creo que a mellor maneira, e non sempre funciona, pero é un pouco autocrítica tamén, a mellor maneira de facer o teu contido é pensar como tú consumes, porque se tú crees que un contido teu isto vai funcionar, e non funciona, e de repente podes extraer un pouco dicindo, eu quedaríame se eu vira este vídeo que nada ten que ver comigo, eu quedaríame a velo. E moitas veces é que non. E hai xente que non sabe reconocer e facer ese paso de saírse dun mermo e dicir, este contido que eu estou facendo, eu consumiría. Porque para min a veces non é unha cuestión de lingua. A lingua ten unhas limitacións como lingua minorizada que teñen que ver pois con, bueno, pois evidentemente hai un espectro menor de xente a que podes chegar, pero moitos dos creadoras, non temos necesidade de chegar a certo número de xente. Nós queremos chegar a xente de aquí. Eu, por exemplo, o que particularmente gustaríame que coñecese todo Ourense. Non é certo.
pero non me inquieta que os emigrantes en Suiza conozan o que, ou que alguén en Andalucía conoza o que. Ese é o desafío, e sin redes non o conseguimos. Eu creo que aquí hai un problema que pasa con todo, os recursos e os medios. Claro. Que creo que en Queremos Galego non teñen unha persoa contratada para levar as redes como hai que levalas, porque é un traballo que son 8 horas ao día ou máis. Ou máis. Non é unha crítica, pero bueno, Queremos Galego sigue noticias dispersas desde esta semana. Unha pequena pulla. É unha cousa, nada Humilde. máis. No, quero decir, e a mí me pasa, quero decir que ao final tampouco nos coñecemos todos, non? Pero é unha cuestión de recursos, de que vivimos sempre na indixencia e con máis ganas que con medios. E as ganas chegan ata onde chegan. Profesionalizar Sí. esas cousas, o mellor detraendo os cartos que se gastan en medios de comunicación convencionais, que se séguense gastando, ou en cartéis, en papel, non? E pensar máis, quizáis, en Pero esos medios teñen que existir. Eu considero que a Televisión de Galicia e a Radio Galega teñen que existir. Pero igual que pasa noutros lugares con linguas minorizadas, teñen que fer un apoio decidido por creadores que falen en catalán, en vasco e en galego, na lingua que sexa. Pero non fan, ou fano con determinada xente que, bueno, pues é do seu pau, basicamente. Collen influencers que nunca falaron galego e gracias a que de repente pues, están un programa ou que queren facer colaboracións con eles en redes, pues claro, para a TVG hai que hablar en gallego. Que nos pagan. Por agora. Por ahora. Pero Xa non, cando vale ir non é necesario. Non é necesario. Pero bueno, ainda teño un pelín de pudor, un pelín. Pero Pouco. un poquito. Pero apoio non é, a máis que claro, a maioría de creadores e creadoras hoxe teñen unha militancia polo galego que ven moitas veces por dunha ideoloxía que non interesa a quen goberna os medios públicos. Por lo tanto, Vou disentir contigo, Iván. Eu creo que non teñen pudor. Vendo un informativo da Televisión de Galicia. falaba a nivel de lingua, non a nivel de... No, pero falo diso, de Televisión de Galicia, ou que non nos vexo, pero en G24 por redes, a min que no informativo das 2 da tarde saquen un vídeo o da rapaza esta que comprou a entrada para... quería entrada para Bad Bunny, pero comprou unha para Bunbury e foi un escándalo e é un vídeo que non ten ningún tipo de relevancia para o galego nin para Galicia e saliu no informativo e hai creadores, xa non digo eu polo que sexa mellor eu non intereso, pero hai creadores que fan contido menos polémico e interesante os que poderían dar recorrer, visibilidade. claro, non a vídeos absurdos que todo o mundo xa viu, ademais. Porque isto é a o última problema de hora. fondo é que a Corporación de Radio e Televisión de Galicia está competindo en redes dun modo moi inconsciente ou moi consciente. Pero logo teñen Digocho Eu, por exemplo, tamén imos falar das cousas boas, que Digocho Eu é un proxecto moi interesante e funcionalles moi ben. Creo que é do que mellor lles funciona. Desde logo. Pero bueno. Enfoquémolo con humor, porque o humor evidentemente é moi común o seu uso ou un tratamento lixeiro dos temas en redes sociais, non? E hai distintos tipos de humor, incluso se falamos de humor en Galiza hai modelos diferentes, como pode ser, non sei, o humor aquel do Xabarín arroutada, Galloso Candil, Land Rover ou, bueno, o Digocho Eu que mencionabas ti agora, non? Que opinades do uso do humor como ferramenta, aunque é unha ferramenta xenérica en redes, se enfoque lixeiro para facer amables as cousas, pero no caso do uso do galego é deses modelos que obviamente existen e algúns deles son moi exitosos, non? E vos sodes moi simpáticos. Moitas gracias. Quero decir, tamén usades o humor a diario, non? Como dixo unha política da Corporación Municipal de Ourense, é máis simpático o natural, cando me coñeceu. Saúde. O humor como ferramenta, e logo entraremos en
O humor é fundamental pola miña banda, porque eu fago isto por activismo. Algo de cartos salen, pero non nada comparativamente co esforzo e co traballo. Eu teño que facelo, utilizarlo con humor, porque senón é que é unha angustia moi importante, unha angustia vital. Para min é fundamental, e eu teño a miña maneira de facer as cousas, e o mellor non é tan comercial como eu penso, pero dame igual, xa chegados a este punto. Creo que tampouco é necesario o humor, porque de feito agora hai unha tendencia que se recorren ao cabreo, máis que o humor, e de aí ven o auxe da extrema dereita e todas estas cousas. Ás veces non se fan as cousas solamente con humor, e non creo que sexa o máis salientable nas redes o humor, senón o cabreo, a ira, a loita contra o distinto, o sinalamento. Son as dúas bandas que hai hoxe. Eu creo que sí que para nós é fundamental o humor, e creo que partía da base de que eses contidos de política tiñan que ter un enfoque humorístico para chegar a máis xente, pero bueno, porque queríamos nos rir un pouco do que pasaba. E eu coñezo proxectos que se dan a conocer grazas a que empregan o humor, porque en redes, pode ser lamentable dicilo, pero o lugar onde pasamos a maior parte do tempo diariamente, que son as redes sociais, non é un lugar ao que vayamos a estar activamente consumindo algo. Quer decir, evidentemente, si que hai xente que ou lea algo, é como secundario, como que encontras un contido que che merece a pena, e entón sí que te paras e activas. Pero se non, o feito de entrar ou en Instagram ou en TikTok ou en eu creo, falo por min e por quen coñezo, que facer ese xesto non é para de repente activar a mente e recibir todo o coñecemento do mundo. Entón, claro, cando tú tes esa predisposición, tes que entrar á xente por algo sencillo, aínda que despois lle ensines algo que ten máis enjundia. Pero eu creo que tes que entrar por aí, porque senón perdes a moita xente. E é lamentable dicilo, porque significa que entramos para estar absortos deste mundo, pero é un pouco así, non? Pero en parte tamén é calqueira cosa mala que base, temos o humor como ferramenta. A min encantoume na cuarentena, bueno, creo que foron os mellores memes que vin na miña vida. Ao final tamén unha forma de, entre toda a merda que eso que acontece, é un pouco de paz que atopas. E eu, no meu caso, os vídeos que fago falando de historias de lugares de Galicia ou de mitoloxía e de cousas así, ao final meterlle un toque de humor é o que fai que non pareza unha clase de instituto. E é o que fai que a xente o vexa, supoño. Pero na defensa do galego quizáis falta algo de cabreo, de encabronar un pouco a xente para funcionar, para competir coa ultradereita ou cos inimigos do galego. Pensei non moitas veces. Non sei se utilizar as mesmas técnicas que utilizan sería axeitado, nin se valería de algo. Eu creo que non. Bueno, que para min o humor é moi importante e aparte é que é moi divertido. Eu falo moito dun señor que... Dun señor, non? Que de feito, non sei se vos fixastes, pero o seu nome saiu moi poucas veces pronunciado en noticias dispersas. Cada vez quero falar menos del. Agora estou volvendo, porque, bueno, cousas. Pero hai que rir. Porque se te paras a pensar no que significa, nos comentarios que a veces recibo, un dos últimos vídeos fixen unha simpática resumo de os insultos seus nun pleno municipal. Falei de que unha das súas condenas por acoso, a súa víctima referiuse como inepta, inútil e subnormal. Entón ves os comentarios, que a maioría son axeitados, pero ves que hai 5 ou 6 comentarios que dicen es el mejor, así é como hai que facelo, e que fai moitas obras. Entón, como, vale, non vou entrar se fai moitas obras ou non fai moitas obras, pero estás insultando a unha persoa e estamos alentando, e é fantástico iso.
Eso tamén hai que facelo mirar con nós como sociedade, non? E eu creo que o cabreo e a rabia en xeral no tema da lingua eu non comecei a falar en galego por que alguén me dixo, tens que falar en galego. Non, eu empecé a falar en galego por amor á cultura, por amor á lingua e por coñecer o contexto no que vivo. O sea, non por rabia. Xa que falamos de culturas, a cultura latina, que está moi presente nas redes e ten moito peso en redes, porque ao cabo o que se fai en redes en castelán ten centos de milleiros de millóns de público obxectivo en toda América Latina. Que non significa que se consiga. O galego nese caso colisiona porque ademais cada vez hai máis está máis cercana a cultura latina a nós, incluso os novos veciños que temos, moitos deles son latinos de orixe, non? Sí. Como é a relación, si que tedes algún dato interesante, entre eses novos poboadores, por exemplo, eses usuarios de redes latinos, de cultura latina e de preponderancia cos contidos en galego? Eu creo que non é negativa pola súa parte. A xente latina que eu encontro que chega e que quere facer a súa vida aquí, vexoa cun, bueno, é a miña experiencia, cunha actitude positiva de cara a coñecer, incluso máis que xente que vive aquí, a lingua que nos falamos. Evidentemente, bueno, o feito de que eles algún día falen a lingua ou que incluso creen contidos con ela, xa hai exemplos, existe. Pero, bueno, esa é unha barreira máis importante. Pero se hai boa relación, eu considero que sí. E sobre se en Galicia temos boa relación co mundo latino, co contido latino, o reggaetón... Bueno, a cumbia. Aquí temos unha experiencia propia. Antes do reggaetón estaba a cumbia e témola moi integrada. O música mexicana, maravillosa. Xeral. Eu creo Bueno, que... está saindo de todo, de música en galego, con referencias a cumbia e así. Sí. Estamos máis cerca do que pensamos Sí. da cultura latina, afortunadamente. Porque tamén nos a vivimos como propia. Que decir, a música latina, pues, oye, formou parte da nosa vida, como tanta outra música en castelán, eu creo que non é negativo. E se ainda por riba se apropia para facer música en galego con ela, para mí é maravilloso. Eu espero un Juan Luis Guerra en galego. Estou non desexando, pero non hai ainda. E eu coñezo dous creadores de contido latinoamericanos en galego que contan como a súa experiencia aprendendo galego, aprendendo a falar e tal, e teñen bastante repercusión. Quen E son? Botalle Azucre e outro Víctor en galego, creo. Botella Coñecino hai Azúcar que pouco. xa arrapañou na Sí, a teu edad. jalleja. Sí. Bueno, parece un acerto nese sentido. Eses saltos das redes á televisión de Galicia, bueno, temos aquí un exemplo. Saltísimo. Aunque E de volta tamén. acabouse ese romance, non? De ida e de volta. E non tivo nada que ver a volta, verdade? Contanos a túa Non hai probas. experiencia de ida e As volta. dudas xa, O que se poda contar desa ida e volta. a ida maravillosa, a volta, pues, con moi poucas explicacións. Claro. E con motivos incluso, creo que inventados. Pero esa é a miña desgracia, tampouco vamos a estar aquí... No, Eu empecé de report... Con humor. No, a miña experiencia eu traballei en Hora Galega un ano e pouco. Buscaba un reporteiro en agosto, eu quedei, estaba para un mes e ao final gusteilles e quedei para moito máis tempo, foi ao final un ano. Pero bueno, a verdade que coincidiu, eu collí unhas vacacións, viña antes de crear contido sobre os incendios e a volta desas vacacións houve un despido. Non, ninguén che vai dicir que ten que ver con que eso. imaxeste. Que me moito, nun ano. Vai ser eso. Pero bueno, eso foi curioso. Eso sí que tema, bueno, non especificamente eso, pero tamén que aquí uns pringados que pola miña banda fai o seu traballo nunha bodega, se vedes o máis alá do croma, fliparedes co espazo no que traballo. Por non lle Tens que chamar facer un Cortello. setup. Ou Bodega que por non lle chamar Cortello. Claro, pois tamén podería, quizás xa máis excitado a palabra cortello. Esteamos facendo traballos sobre temas que a Televisión de Galicia non toca, falo dos incendios, esta colaboración que fixemos en San Vicente de Leira, falo da sentenza das conchas,
falo de Altri, que teñamos que ser unha xente que non ten medios, os que cobramos esta necesidade, hai que facelo mirar. E por outra banda, teño ganas de que haxa unhas novas eleccións para volver a facer o noso programa especial electoral, porque os programas que fixemos das noites electorais, tendo en conta os medios e sería fantástico que tivésemos pasta para facer cousas, verdad? Os próximos van ser millores, xa verás. A noite das municipais vai ser maravillosa. Sí, bueno, sí. Falando, o programa, polo menos, o resultado non sei. Falando de cartos, non? E de vender, falábamos antes de monetizar, o uso do galego como ferramenta de marketing. En tempos houve 20 anos ou 30 anos, puxose de moda facer publicidade en galego, publicidade convencional, non? Porque vendía, non? Hoxe apenas nos queda o de Gadis, que é unha coña mariñeira, o de Gadis, de tanto velo repetido, non? ER. ER Mundo tamén. R. É Begalsa. É Begalsa. Begalsa tamén fai anuncios, sí, en galego. Que vos parece como ferramenta, xa non só para eso, para monetizar os contidos, senón como ferramenta publicitaria, como ferramenta de venda? A Televisión de Galicia ven de facer un evento porque fixeron ahora unha campaña para chamar aos anunciantes. E esa campaña básase en que hai cantidad de anuncios en galego que están na memoria colectiva nosa. Non me acordo ahora cal é o lema, pero tiña que ver con un exemplo como de nin rata nin rato, que é como moi típico, pero son cousas que quedaron na cabeza da xente, non? E ahora mesmo están facendo unha campaña para chamar a anunciantes, será que lles fai algo de falta, para precisamente eso, decirles, mira, cantidad de anuncios que se crearon en galego e que permaneceron na cabeza da xente, seguidevos anunciando con nós. O problema é que, claro, sobre isto hai algún exemplo, por exemplo, o Eric, un rapa transquilo, cando veu Pablo Meixe é un influencer que fai comedia nas redes, é galego, pero a maioría do seu contido é en castelán. Non? E Eric, pois, fixemos aí o podcast e reclamoulle que el non fixera máis contido en galego. E Meixe díxolle, eu fixen contido en galego e non me funcionou, e fixen en castelán e tal. Era o caso del, non? Que pasaba? Que tamén incluso con el contactaban marcas galegas que lle dicían, mira, queremos facer unha colaboración contigo. E el dicía, bueno, pero eu facémola en galego. E a marca dicía que non. Por qué? E isto é a estrategia da marca. As marcas, claro, se Pablo Meixe ou calquer outro fai contido en castelán, que no contacte vai querer a súa audiencia en castelán. Se contactan e queren contactar con xente en galego, falan con Prado Rúa, con Sara Seco e con tal. Pero incluso sendo marcas galegas, dependen de en que se exprese o influencer en cuestión. Pode haber espacio para anuncios en galego, tal, sí, pero tenlle que interesar a marca o público que tú tes. E se a maioría dos creadores temos pouco público, un público limitado, polo que non pagarían, pois o noso traballo, ainda que sexa moi complicado, é tratar de gañar máis público para que esa xente poida vir. Pero bueno, claro, e quizás tamén dificultades para analizar os impactos, non? Porque, ao cabo, se és unha gran empresa, se és un gran influencer que manexas moitos cartos, podes incluso contratar ferramentas que existen para analizar impactos, horas, targets, públicos, etc. Ora, cando traballas na precariedade, como en xeral se traballa, vos traballades en unha certa precariedade de medios, non digamos ideas e de sobrados, non? Pero que decir, non tedes acceso a estas ferramentas que poden valer para orientar a mensaxe ou dirixirse a un público para vender. Estamos falando de vivir desto, ao cabo. Sí, está claro que a maioría dos proxectos falta unha labor comercial que non temos capacidade de facer, porque é un traballo de unha persoa ou de dúas. Que o tema da publicidade descoñezo, interésame moito. Non sei na tele, pero en prensa estou convencido de que a publicidade... Bueno, a mí chamaronme esta semana de La Región para poñer anuncios, un anuncio no equipo de fútbol de Celle que van sacar un calendario. E eu pregúntome que impacto podería ter pagar o que me pedían por sair nun faldón do xornal. Hasta que punto
a publicidade aquí é publicidade real ou é outra cousa. Non vou dicir máis, porque creo que É unha nos estrutura entendemos. bella que sigue mantendo. Exactamente. E que a xente sigue crendo que ten impacto. Cando me acordo un día tomando café contigo en Nadal, Alfonso, que collemos o especial de Nadal de la región. Entón era ver páxina completa de anuncios e estaban todas as empresas que vos podedes imaginar pagando mínimo 600 pavos por unha páxina nun Hai 600. ou máis de porque 600. han páxinas de grandes empresas, Claro, de irán- que irán- pasa, de atraco... Las constructoras. Os polos que non contaminan, dunha plaza de abastos, Corren. dun señor dunha plaza de abastos que ten unha empresa, que tamén se leva mal co alcalde, de moita xente. Hasta que punto esa inversión publicitaria a esas empresas resultalles atractiva desde o punto de vista comercial? Pensade niso. Y... A ver, Marta, di algo, queimate, o sea, Que falades moi ben, que queres que te diga? Que máis tapa eu. Pois falemos da inteligencia artificial e do mundo cuántico, non? Porque os galegos neso temos moito avanzado, non? Ah, sí? Si, home, a cuestión cuántica aquí temola abordada hai moitos anos, Vale. con si, non ou depende, Iso é cuántico. que un qubit, mesmo o gato de Schrödinger, non? Que é o gato metido no saco, o sea, que está vivo ou non, depende. Xa non volve máis. Xa non volve máis. O impacto da inteligencia artificial que nas redes está petando, está alterando moito o algoritmo, non? O sea, sobre todo os contidos falsos, o uso que se fai como elemento de diversión. Sí. Que utilidade pode ter isto para o galego, se é que pode ter algunha, ou que prexuizo, non? A utilidade será si realmente ao final hai os proxectos que hai na USC que crean modelos de linguaxe en galego, realmente ao final están disponibles nas IAs que a xente pode utilizar. Eso sería útil. O chat GPT está en galego, o sea que... Sí. Sí, pero non se fala en galego, o sea, Sí. vale, pero non se fala cunha voz galega. Falache en Bueno, castellano. Eulín, claro, Eulino. No, sí, fala galego. Chame Siri, non... Estómolo falando outro día, porque outro día viñeron aquí a un acto dos medios en galego, da Asociación de Medios en Galego, que viñeron tamén unha asociación de medios catalana e vasca, que están a años luz de calquera asociación de medios que hai aquí, non? E eles teñen ferramentas de IA, que feito estou pendente de que me deixen probar algunha, dixenlle canto vale, démenla ya, por favor, porque subtitula en galego. E hoxe non hai unha ferramenta competente, hai algunha app, pero non é moi competente para subtitular en galego. Eles prometen que sí que vai funcionar. Bueno, verémoslo. O caso é que eles preocupanse de que esas ferramentas estean en catalán, por exemplo, e en catalán con dialectos. No seu valenciano, no balear, no catalán occidental, bueno. O ChatGPT o problema que ten é que podeche falar en galego, de feito eu creo que el asocia o galego co portugués. De feito, creo que se falas con el un pouco poderás ver algunha palabra portuguesa que se lle cola polo medio, pero se tú utilizas a voz de ChatGPT non fala en galego. El é unha voz castellana, bueno, de español. Por moito que lle chame Siriña ou Alexiña. No, nada, non reacciona. Non Non reacciona. E falan en, bueno, pues con a dicción e o acento castellano, pues lendo en galego. E iso non é galego. Pero bueno, as IAs están moito máis cerca de axudar o galego que estuveron, por exemplo, as redes sociais ou os algoritmos antes de que existiran, porque ata agora o galego non en Google desprecia completamente, en redes sociais as opcións de galego eran mínimas, en as IAs hai máis das que había ata agora, que é curioso. Curiosamente, é na Coruña onde vai o centro este de Que será moi inteligencia útil. de todo o Estado español, Que ¿no? será moi útil e moi provechoso. Pero non se sabe que tiren por aí ou que haxa... Non teño ni idea. Non hai noticias, non? Eu teño por discutir un pouco contigo, Iván, que sempre estamos Dalle, de acordo, dalle, pero dalle. eu teño unha moi boa experiencia coa aplicación que utilizo para os subtítulos en galego, porque Cale? a que me recomendaches Ah, ti? sí. Non Bueno, me pues mordar te porque vai non ben. pagan publicidade, así que non Para sei. mí é un pouco incómoda. É incómoda, pero a traducción tamén depende do que lle poñas, non? Pero que no último vídeo que foi o alcalde de Ourense con velocidade acelerada, que normalmente colapsa a IA para subtitulouno estupendamente. Pero en castellano, ou non? Non, en galego.
De feito, hasta corrixe. Pero falaba- Cando dices ti, aí a traduce como vostede. O sea, é todo como moito máis correcto. Teño que revisitar a app. Pois a verdade é que a min estáme resultando, bueno, hai que é moi difícil porque, bueno, sobre todo a pantalla pequena, os dedos son gordos, tardas en facer as cousas, pero creo que esa aplicación hai un ano ou dous non funcionaba tamén como funciona agora, pero eu agora estou bastante contento con iso porque é un traballo extra que a veces, supoño que estaremos de acordo, Eu non teño esa aplicación. é moi canso, Como é era moi mollo, canso. Mollo, M-O-J-O. De todos modos, aí hai que adestrala, non? Con retranca poderíamos adestrar ou faríamosla reventar. Non sei se Pódese entende probar. moito. Por eso, non? Precisamente. Ti te has probado? Si... No, eu non usei esa. Tú subtitulas a mao, no Sí. CapCut, non? Sí. Español e despois traducción. Ou portugués e traducir. Portugués. Pois paso, Hostia, Ah, Parecese portugués. bastante, o Sí. sea, con a traducción que fai parece. Está ben, a verdade é que funciona, verdad, que Pero bueno, ir pode unha ser por consigue. unha as palabras cambiando todo. Todo este tempo que pasamos gastando en subtítulos son tempos que podemos estar facendo maravillas. Sachando. Xa, por exemplo. Por exemplo. Saiu o tema varias veces, o uso das redes sociais en galego ou non, por parte dos partidos políticos, de algún personaxe en particular de Ourense. Non cito nomes. Que opinades do uso que fan, en xeral, logo falamos do fenómeno, se queredes. Non, Xa estamos aquí hai tan un a gusto, podcast verdade? Porque específico falar en de Radio Liberdade dedicado ao fenómeno jacomista en redes. Pero do uso que fan os partidos, que ademais aquí en Ourense nos últimos meses estánse vendo intentos moi voluntariosos por parte dos grupos da oposición e dos cómplices do goberno tamén, de usar o galego en redes, hai cousas moi lamentables, na miña opinión. A ver, eu creo que están eles máis postos no tema político, pero a min non me chegaron... Pero como espectadora... Como espectadora entendida. non recordo ningún vídeo en galego da maioría de partidos políticos, vaya. Que non che chegara, non? No. Non Porque en recorda galego son a maneira inmensa fina maioría. de decir, ben, Para facer justicia que hai... Que Polo que opinades sexa, vos hai xente do BNG como aquí... experto? Pois tamén, Os claro. vídeos do BNG son completamente en galego, do Partido Menos Socialista, non, sí, só faltaría, non? Do PSOE a inmensa maioría e do PP, pois, moi depende de quen fale. Depende de quen Pero fale. bueno, aparte de que usen ou non o idioma, de que usen mellor ou peor, a calidade do produto como produto de redes sociais. Falamos do Sí, impacto fala que pode chegar. do impacto e No, da a vosa ver. opinión sobre... Diego, eu temos Eses falado esforzos, creo non? con todos os líderes políticos sobre si redes, si tal, si fan ben, si non fan ben, si tal. E debatimos con eles e temos o dito de unha maneira ou de outra. A parte do esforzo que les poidan facer ou non, ou de que se acerte ou non se acerte, porque tampouco acertamos nós moitísimas veces, hai, non sei se dicir unha barreira propiamente en que se cree contido para contas de partidos, que fai que moita xente non entra directamente por ser un partido político, por ser o PSOE, por ser o PP ou por ser o BNG. Eso non pasa con Jacome UDO porque o enfoque é completamente diferente e el cumple co que as redes exixen, que é que unha personalidade che fale a ti directamente e che inflúa. Claro, os partidos son partidos, actúan como partidos, teñen a súa organización interna, maior ou menor, depende de cada un, pero eles falan como partido coas limitacións que eso pode xerar a hora de, por exemplo, de repente dicir, mira, esta persoa vai ser a que fale sempre, polo tanto vai ser a cara visible. Pero entonces, pues, oye, pues, no partido hai cutas, hai quen quere salir, hai quen non sei que, é moi complicado. Unha conta institucional é moi complicado que teña o nivel de alcance que teñen Jacome, ou por ir a outro lado do espectro que tamén o fixo moi ben, pois o alcalde de Nova York, que é unha persoa que bueno, está nos socialistas democráticos, bueno, na maioría de xente non o sabe. Sabe que é Zoran e que Zoran gañou as eleccións, porque dicía isto, lo outro e máis allá. Claro, as redes piden persoas, piden caras,
e cando logo é o que aparece no perfil, eu creo que xa de partida quita xente. E é o complicado. E tamén quizáis a maneira de atopar o clic para comunicar, porque se un vídeo é unha nota de prensa, que moitas veces é o mesmo que ven na nota de prensa o que se di no vídeo, o mellor eso alonxa a xente. Non sei cal é a solución, senón dedicaríamos a dar conferencias sobre iso e cobraríamos vos unha pasta. E teñense feitos forzos que hai que reconocerlo tamén. E teñense feitos Estánse forzos. esforzando. Sí, sí, sí. Bueno, Pepe aí é pioneiro ahora importando a Ana de Bande, non? E ainda non está confirmado. Porque parece, non, ainda non está confirmada Non, a sei, fichaxe. creo que non. Non, de todo non. De todo non, de todo non. Chama un globo Cheírase. sonda. Xa leva tempo aparecendo Unha sonda anal, cousas. tratándose de Ana. Sí, que Borja Verea non vai repetir tamén o Santiago, non sei que. Hola. Está Ana entre o público, non? Ana, sube. Pero bueno, aí están pretendendo pelexar na mesma lama, non? Polo que apuntaron, que tamén a cousa non foi máis alado o anuncio da hipótese. Que eu creo que non é posible pelexar no mesmo nivel co contrincante cando non ten nada que ver unha cousa coa outra. Quero dicir, todos os partidos políticos estean máis ou menos de acordo, teñen unhas certas cortapisas morais. Éticos. Incluso o PP. Que, bueno, ainda que a veces parece que non, cos últimas declaracións de Paula Prado, por exemplo. Pero pelexar con Jácome utilizando as súas armas non sei hasta que punto, porque Jácome afortunadamente só hai un. E gañarlle utilizando o seu forte pareceme difícil. Non sei cal é a solución, pero hai que buscar, tedes que seguir buscando partidos políticos a vosa voz para que conecte. Vamos deixar a política, porque senón a pobre Marta. Eu estou escoitando. Estamos a piques de chegar aos 60 minutos de faladoiro, que é unha duración xa bastante moi considerable. considerable para as redes. Pecha de vos con algunha consideración sobre o que nos trouxo aquí, falar de o uso do galego na elaboración de contidos para as redes sociais. A ver, eu creo que para chegar a eso, a maior parte da xente, ao final todos, por desgracia ou por sorte, estamos metidos nas redes e normalizar o uso do galego nas redes é a forma tamén de normalizarlo na poboación. E eso, polo que dixen antes, a forma de facer que a xente fale é facéndolle chegar esta mensaxe e é unha vía maravillosa as redes se se usan ben. Diego. Pois que antes falábamos cando antes de empezar nos nesta mesa, que non hai mesa, pero bueno, chamámoslle mesa, a nós nunca nos insultaron demasiado por utilizar o galego nas nosas redes. A min insultame por outras cousas. Creo que é unha cuestión simplemente de comunicar con naturalidade. Nin forzar unha cousa nin a outra vai solucionar, nin hai un truco para facer que con o noso traballo axude a normalización lingüística, máis alá de facelo, sen máis. Quero dicir, eu falo galego porque é a miña lingua, espero que a xente que está ao outro lado do teléfono a reciba como tal, aínda que non fale galego. Hai moita xente que non fala galego que ve os nosos contidos. O importante é amosar o que somos, e unha parte do que somos é a nosa lingua, claramente. Eu creo que dicir que o obxectivo, si, na miña humilde opinión, si o obxectivo é a normalización do galego, a toda agora, quen creamos contido en galego somos xente que o facemos por unha certa militancia de querer falar na nosa lingua. Contradízome agora, porque dixen que foi unha cousa natural o do que o foi. Pero creo que, evidentemente, hai moitos creadores que crean contido dicindo vou non facer en galego porque eu falo galego, pero eso é unha cousa militante que en outros idiomas non é así. En castelán ou en idiomas grandes que ninguén se cuestiona en que idioma falar para crear contido, falan directamente, collen un móvil, graban e entón poden chegar a miles ou poden non chegar a ninguén, e falan todos
dun lado e de outro, cunha ideoloxía ou con outra. E esa, creo que esa normalización da lingua, o de que todo o mundo tome como natural coller o móvil, falar en galego do que sexa, aínda que non nos guste. Queremos galego, Mónica, Diego, Marta, Iván. Humildemente sí, eu querer que. Grazas, mil primaveras máis. Grazas a ti. A ti.